A Romaría de San Adrián de Corme é unha festa relixiosa que se celebra na localidade de Corme, na provincia da Coruña, o 16 de xuño, día de San Adrián, patrón da vila. As orixes da Romaría remóntanse á Idade Media, cando os habitantes da zona acudían á igrexa de San Adrián para rezar pola saúde e o benestar das súas familias. Co paso do tempo, a Romaría converteuse nunha festa popular que atrae a milleiros de persoas de toda a comarca. Os actos da Romaría comezan cunha misa solemne na honra de San Adrián. Despois da misa celébrase unha procesión polas rúas da vila, na que se leva a imaxe do santo. A procesión vai acompañada de música tradicional galega e dun grupo de bailaríns. O remate da procesión dá paso á festa, que se celebra na esplanada da igrexa. O festival ten música en directo, baile e postos de comida e bebida. Algúns dos elementos máis característicos da Romaría de San Adrián son: a procesión. É un dos momentos máis importantes da Romaría. Nela, a imaxe de San Adrián lévase polas rúas da vila, acompañada de música tradicional galega e dun grupo de bailaríns. A festa. É unha festa popular que se celebra despois da procesión. Hai música en directo, baile e postos de comida e bebida. As ofrendas. Os fieis adoitan ofrecer exvotos a San Adrián, que son obxetos que representan as grazas que recibiron do santo. A gastronomía. A Romaría de San Adrián é unha boa oportunidade para gozar da gastronomía galega.